Chega o Festival Ollo Boi, unha das grandes citas no calendario cultural boirense na que se pon en valor a creación de curtas dende a rapazada. Hoxe quixemos coñecer como transcorre a muchachada, este proceso de creacións que tivo lugar no Centro Social de Cabo de Cruz. Chega unha nova edición do Ollo Boi con rapaces e rapazas como principais protagonistas. Esta mañá ateigaron o Centro Social de Cabo de Cruz na popular Muchachada, a parte do festival onde os cativos crean as súas propias curtas para proxectalas pola tarde. Como conselleiras, os cativos tiveron as cantareiras de Mar de Cabo. Estamos na fase da muchachada, que ao largo da mañán os rapaces crean curtas coa axuda de informantes, que este ano son as cantareiras de Mar de Cabo, da Asociación de Mar de Cabo, e xunto cos cineastas divídense en varios grupos e están levando a cabo as curtas que presentan na muchachada. Son curtas de máximo 4 minutos que se proxectarán hoxe pola tarde na abadía e están neso, no proceso ahora facendo storyboard, recopilando información, dentro dun rato poñémonos a gravar e están na fase da muchachada, que a mí parece un reto creativo e pareceme de feito a parte máis guai do Festival do Ollo Boi do día de hoxe. Unha xornada de moitos nervios entre a rapazada. Tipo, chegan aquí, claro, ven a moito cineasta, ven a outros coles, de repente dinlle, tens que facer en 4 horas unha curta, póñense nerviosos, pero bueno, este grupo en concreto que no que eu estou, dá justo, porque como que se dividen, teñen moi traballada a estrutura do cine no seu cole, e xa se dividen, pois este fai storyboard, este fai dirección, este produción, este vestuario, e moi guai, moi guai. O gran inconveniente na xornada estivo no tempo. A choiva impediu aos rapaces gravar con normalidade nas rúas, pero aínda así todos foron capaces de idear algún xeito para sair adiante. Vamos a intentar, as cantareiras vamos a intentar gravalas aquí en interior, porque ao final sacalas é máis tedioso, pero bueno, sí que intentaremos salir afora, ao final é chuvia, non é nada máis, entón salir afora para gravar algo de plano recurso, para sacar tamén a idea de facer aquí en Cabo, cas cantareiras, o encontro tamén é que nas curtas sala un pouco Cabo, sala o entorno, se fale da tradición, entonces sí que saldremos un pouquiño afora, pero hasta onde nos permita a mañá. Unha vez rematada a muchachada, é o turno da proxección de curtas e da entrega de premios na Abadía de San Enrique. Porque aquí hoxe hai na gala de premios entregase o premio á mellor muchachada, que é o que están facendo agora, pero tamén se entregan os premios das diferentes categorías de curtas que presentaron durante o ano. Está a categoría Peques, está a categoría ESO, Batch e Ciclos e máis 18. Entón, pola tarde moitos destes nenos son finalistas e poden levar un ao premio, entón tamén están nerviosos por eso. Sí.